Falece unha muller no Grove ao rexistrarse un incendio na súa vivenda. Ademais da víctima mortal que tiña 68 anos, hai outras 5 persoas que resultaron feridas por inhalación de fume. Trátase dun home que no momento do suceso estaba tamén no interior da vivenda e outras 4 persoas que tamén tiveron que ser atendidas porque intentaron acceder ao inmoble para axudar no rescate. Tras saúdos no Grove hai unha fonda consternación porque a familia é moi coñecida. De contado, imos con máis datos antes titulares. O sector da conserva chinesa interésase polo salnés. Representantes do sector na China están a visitar a comarca da man da Mancomunidade para coñecer a industria conserveira da Ría da Arousa. Visitaron 3 conserveiras e tamén 2 adegas e outros puntos de interese turístico. A idea é afondar nesta relación para abrir liñas de mercado. O novo polo de emprendemento de Vilanova xa está en marcha. O servizo foi inaugurado esta mañá polo Conselleiro de Emprego. Trátase da 15ª oficina deste tipo que forma parte da rede de emprendemento e apoio ao emprego de Galicia. Boiro faise cun novo punto limpo móvil para facilitar a reciclaxe nos distintos núcleos do municipio. A adquisición deste punto limpo foi posible grazas a unha subvención da Consellería de Medio Ambiente. Con estes son xa 3 os puntos móviles dos que dispón o Concello. A Pobra volverá a conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero con diversos actos enmarcados na campaña Desmárcate. Desenvolveránse actividades cos centros educativos e un obradoiro de defensa persoal. Ademais, convócase unha concentración pro propio día 25. Hoxe tamén estaremos nas clasificatorias de cross do programa Xogade. O estadio de San Lázaro en Noia acollía esta mañá esas probas do campeonato de cross enmarcado no programa da Xogade da Xunta en idade escolar. Na proba participaron preto de 1.500 escolares de diferentes centros educativos de Noia, Porto do Son, Muros, Outes, Brión e Lousame. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con ese incendio mortal no concello do Grove. Falece unha muller no Grove ao rexistrarse un incendio na súa vivenda. Ademais da víctima mortal que tiña 68 anos, hai outras 5 persoas que resultaron feridas por inhalación de fume. Os feitos aconteceron nunha casa situada na rúa Viña Millán. Foi un varón que neses momentos tamén se atopaba no interior da vivenda o que deu a voz de alarma contra a pasada medianoite. O lume teríase orixinado na planta baixa da casa, nun sofá. As lapas calcinaron por completo o salón onde foi atopado o corpo da muller. O home de 73 anos puido ser rescatado posteriormente cunha escada a través do balcón do primeiro piso. Foi trasladado ao Hospital Montecelo por inhalación de fume. Ademais, outras 4 persoas tiveron que ser atendidas polos efectivos sanitarios no PAC do Grove por ese mesmo motivo, intentar acceder ao inmoble para axudar no rescate. O incendio xerou unha gran conmoción no Grove. Trátase dunha familia moi coñecida na vila por ser os fundadores de Mariscos Jacobo. Cambiamos de asunto. O PP de Ribeira arremete contra a xestión do Executivo Municipal tralo desaloxo do bloque de vivendas das Avesadas. Acusan o goberno de non ter adoptado as pertinentes medidas disuasorias para evitar a mudanza dos ocupas a outros barrios como as rúas Cristóbal Colón ou Romero Ortiz, onde xa están instalados. O PP de Ribeira critica a falla de previsión do goberno municipal na xestión do desaloxo das Avesadas. Consideran que o Executivo tiña que ter adoptado medidas disuasorias para evitar que os inquilinos que ata o de agora moraban neste bloque de vivendas ocuparan outras edificacións como xa ten acontecido. O que creo que fallou foi ese dispositivo de prevención que tiña que ter feito o Executivo local para que eso non fose unha mudanza como foi en vez dun desaloxo. Estamos a falar de que todas esas persoas que saíron do edificio das Avesadas agora se concentran, se mudaron
pois a outros puntos do noso municipio. Polo tanto, se duplican os problemas, polo tanto, agora sabemos que hai problemas na rúa Cristóbal Colón, sabemos que hai problemas na rúa Romero Ortiz, así non lo fan chegar pois con moitísima preocupación os veciños, así nos transmiten pois ese desamparo que sinten por parte do Executivo local, co que xa en varias ocasións pois se acercaron a falar, e dende logo do que recibiron moi pouca empatía. En relación con esta situación, os populares levarán a pleno unha iniciativa para o derrube da segunda casa da rúa Romero Ortiz, adquirida polo Concello no ano 2022, co fin de recuperar este espazo para o esparexemento da veciñanza. Que ademais de poñer, pois, como digo, énfasis nesa preocupación que ten a veciñanza pola seguridade que de novo volve pois a estar presente nese barrio, nun barrio que é un barrio histórico do noso concello, un barrio que ademais pois está conformado por xente bastante maior en xeral, por familias, por vivendas unifamiliares, por edificios históricos, como ben coñecedes, que sempre foi un barrio tranquilo, que xa no seu momento pois tivo un problema de ocupación, un problema de ser un punto de drogas con aquela famosa casa que agora está derribada, pois agora volve a ver pois ameazada esa tranquilidade na que vivían con esta nova ocupación dos inquilinos das Avesadas. Pois, máis aló desta preocupación, queremos expresar nesa proposición pois o que é o derribo da segunda casa de Romero Ortiz. É verdade que al ano 2022, cando existía ese problema inicial de ocupación, o Executivo de Manolo Ruiz realizou xestións para poder mercar aquelas dúas casas, mercaronse as casas cun préstamo do Instituto Galego de Vivenda e Solo, un préstamo que estamos amortizando e que non estamos executando, e polo tanto eu creo que o que hai que facer é executar ese préstamo e dende logo poñerse a facer o derribo desa segunda casa e a condicionar ese espazo, que era un espazo que iba a estar dedicado pois a ocio e lecer do que vai a ser a veciñanza do barrio de Romero Ortiz. E seguimos en Ribeira. Alí o Concello anuncia a regulación dos espazos de parada temporal nas rúas Rosalía de Castro e Lugo. A medida, deseñada pola Policía Local, ten como obxectivo mellorar a seguridade viaria e facilitar o acceso aos comercios locais. A medida foi acordada cos comerciantes da zona, mostrándose satisfeitos tras unha reunión na que se presentou e debateu a proposta. Na rúa Rosalía de Castro habilitaránse 3 zonas de parada limitada a 15 minutos para particulares e na rúa de Lugo unha. Estas áreas permitirán un uso máis eficiente do espazo, favorecendo a rotación de vehículos e facilitando o acceso dos clientes aos establecementos de ambas as rúas. Ademais de fomentar a actividade comercial, o cambio busca contribuir a mellorar a seguridade viaria mediante a reducción da velocidade do tráfico nestas dúas rúas. A implementación destas zonas de parada contribuirá a calmar o tráfico, dándolle maior prioridade ao peón, tratando de minimizar o risco de atropelos, aínda que permitindo ao mesmo tempo a circulación de vehículos. O sector da conserva chinesa interésase polo salnés. Representantes do sector na China están a visitar a comarca da Mancomunidade para coñecer a industria conserveira da Ría da Arousa. Visitaron 3 conserveiras e tamén 2 adegas e outros puntos de interese turístico. A idea é afondar nesta relación para abrir liñas de mercado. Polo de pronto, ademais da elaboración dun memorando para marcar a folla de ruta desta colaboración, hoxe avanzaron que o organismo comarcal vai viaxar á China no mes de agosto de 2025 para seguir estreitando lazos. Non é a primeira vez que a comarca do Salnés e a China tecen lazos, pero desta volta esa relación podería ir máis alá dunha declaración de intencións. A Mancomunidade recibiu hoxe a visita dunha delegación de empresarios do sector da conserva que queren abrir novos mercados en España. Para nosotros es muy gratificante que, bueno, pues precisamente que hoy estén aquí, sobre todo interesándose por la comarca del Salnés, por los productos del mar, por la industria conservera. Nese sentido, nas últimas horas achegáronse ata 3 conserveiras da zona, Cermar, Real Conservera Española e Friscos, para coñecer o seu traballo e, sobre todo, a calidade da materia prima.
Sabía que Galicia era a principal zona conserveira de España, pero descoñecía tantos detalles. Grazas a esta visita coa Mancomunidade visitamos 3 conserveiras de diferente tamaño e produto, todo de moi boa calidade. Impresionounos polo cuidado dos detalles, calidade e presentación. Son empresas con moito potencial para colaborar co mercado chinés, indicaba o presidente da Asociación Nacional de Industria da Conserva da China. Ademais deste sector, o xigante asiático tamén pon a vista no sector vitivinícola. De feito, tamén se achegaron a 2 adegas, ao tempo que aproveitaron para coñecer algúns dos principais recursos turísticos da zona. Agora, a Federación Chinesa de Comercio e Industria en España e a Mancomunidade do Salnés teñen previsto elaborar un memorando para definir as vías de colaboración. Nos próximos días se va a redactar un memorándum precisamente para que no nos olvidemos de que estas negociaciones pues sigan avanzando y que podamos conseguir objetivos comunes y que beneficien, pues por supuesto, a todas as partes. Porque o que buscan, explican dende a delegación chinesa, é establecer un mecanismo fixo de colaboración entre a China e España, en especial con Galicia e o Salnés. Nese sentido, esta mañá o representante chinés lanzaba unha invitación á Mancomunidade, asociacións sectoriais e empresas para que visiten Pekín a finais de agosto de 2025. Será coincidindo coa celebración do 30 aniversario da Asociación Nacional de Industria da Conserva da China. Un punto de encontro que a ser clave para seguir avanzando no desembarco na China dos nosos produtos. O novo polo de emprendemento de Vilanova xa está en marcha. O servizo foi inaugurado esta mañá polo Conselleiro de Emprego. Trátase da 15ª oficina deste tipo que forma parte da Rede de Emprendemento e Apoio ao Emprego de Galicia. En conxunto, máis de 2.800 proxectos empresariais recibiron xa axuda nos 2 últimos anos. Eles representan proxectos emprendedores que naceron ao beiro deste polo de emprendemento de Vilanova de Arousa. Este novo servizo xa entrou en funcionamento. As súas oficinas están a disposición de toda a cidadanía da comarca do Salnés aquí, neste último andar do Pazo de Vistarreal. Esta mañá foi o Conselleiro de Emprego encargado de inaugurar de xeito oficial este novo polo. Temos unha rede de polos espalladas polo territorio. Eu creo que isto é importante recollelo, excepto Ferrol, que é o polo que está na cidade, o resto están en cabeceiros de comarca ou están, como digo, polo territorio, precisamente pola aposta que fai Galicia por impulsar o emprendemento ligado ao territorio, un emprendemento que xere e deixe o valor engadido nese territorio extraordinario que temos en Galicia. Unha rede que co de Vilanova suma xa 15 polos de emprendemento. Neles préstase de xeito gratuito apoio e asesoramento a calquera persoa que desexe emprender un negocio ou consolidar o que xa ten en funcionamento, todo para favorecer o nacemento ou expansión de proxectos que teñan impacto sobre o territorio. Un emprendemento que resolva tamén problemas no territorio. Queremos que a xente emprenda, que se quede aquí, que xere valor engadido, que sea capaz de xerar esas sinerxias entre o turismo, a gastronomía, todo o que ten que ver co desenvolvemento agrogandeiro de Galicia, pois o marisqueo, todo o ámbito do mar. En definitiva, o que buscamos é loitar tamén contra o despoboamento, contra pois o envellecemento da poboación, traendo na medida posible tamén a xente xoven que faga ese emprendemento ligado ao territorio. A rede botou a andar a mediados de 2022, dende aquela xa prestou asesoramento a 2.800 proxectos. Nos pouco máis de 2 anos que levan en funcionamento os polos, levan atendido máis de 2.800 proxectos, que se di pronto, máis de 7.500 titorías, e o único que está amosando eses datos é a potencia do plantexamento que temos respecto precisamente ese apoio ao emprendemento en todo o territorio de Galicia. Pola súa banda, o alcalde de Vilanova celebra o novo uso que se lle dá ao Pazo de Vistarreal, que ven completar as iniciativas que aquí xa se viñan desenvolvendo, tamén vinculadas coa formación e o emprego. É un orgullo, marchamos de que aquí neste espacio onde estamos, que sabedes que apostamos por el fallanos, cumple todas as condicións de aquel acordo que sabedes que foi unánime de convertir isto en un sitio para promoción de empleo e formación da población, non? Ahora está funcionando ao 100%, hai obradoiros aquí, a última planta que era que faltaba por arreglar, gracias á colaboración ca Consellería, convértese en eso, en un referente para axudar a xente, aos emprendedores. Un conxunto de servizos que engade Durán fan de Vistarreal un referente para a comarca do Salnés e para a provincia de Pontevedra en materia de emprego.
Esta mañá visitou o pabillón de Fonte Carmoa en Vilagarcía o presidente da Deputación de Pontevedra. Alí, dos máis de 5 millóns que se investiron na remodelación do complexo, o organismo provincial investiu 1,5 millóns. As últimas intervencións impulsadas pola Deputación son a instalación de novas butacas cunha chega de case 8.000 euros e 2 videomarcadores por valor de case 59.000 euros a través do plan Mais Provincia. Así mesmo, a Deputación tamén colaborou a través do Plan Concellos no acondicionamento interior destas instalacións cunha chega de 425.000 euros para un ambicioso proxecto valorado en 2,1 millóns. Ademais, a través do programa PON 2030, a Deputación achegou 1 millón de euros para a ampliación das piscinas municipais de Fonte Carmoa, unha obra valorada en 3 millóns de euros. O presidente aproveitou para avanzar que Vilagarcía volverá a ser o concello máis beneficiado do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas cunha chega de 312.000 euros para executar os proxectos que o goberno local considere. Luís López salientou a importancia deste tipo de actuación, subliñando o compromiso da Deputación co deporte e con Vilagarcía. Aquí vimos a dar outra mostra da aposta que fai a Diputación por Vilagarcía, en especial polo deporte. Véñense de colocar unhas butacas, 2 videomarcadores, isto é o máis recente porque aquí se realizou unha obra importante de reforma do pabillón que contou co apoio da Diputación. No que é no complexo de Fonte Carmoa estamos a falar de que hai un investimento de 5,3 millóns de euros e desos 1,5 viñeron da Diputación. Bueno, moitos concellos da nosa contorna están xa preparando os actos do 25N. Hoxe, por exemplo, imos falar dos da Pobra do Caramiñal, onde presentaron esta mañá esa programación. Queren implicar especialmente a rapazada neses actos en contra da violencia de xénero. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Outes contará por fin con solo industrial tras a aprobación definitiva da modificación do PEXOM que permitirá desenvolver solo empresarial no lugar de xurisdicción. O Concello iniciará agora os trámites para desenvolver o plan parcial de cara á urbanización do futuro polígono. A aprobación da modificación do Pexón de Outes permitirá que o municipio conte por fin con chan industrial, tras anos sen poder desenvolvelo por mor dunha sentenza xudicial que anulaba o incluído no anterior planeamento o acordo plenario da vía libre ao futuro polígono. O Goberno leva xa varios anos traballando neste proxecto. Outes ten un problema grave, posto que tendo planeamento como temos, dende 2013, debido a unha sentenza judicial, non contamos con chan industrial. Por tanto, nós cando chegamos en 2019, bueno, pois xa nos pusemos mans á obra para iniciar os cambios no plan xeral para dotar a Outes dunha zona de chan industrial que se situará na área do lugar de xurisdicción, xusto a salida da Serra de Outes cara ao cruceiro de Ró. É a aprobación provisional. Isto quere dicir que nós no Concello xa fixemos todo o que tiñamos que facer, posto que a aprobación definitiva tena que facer a Xunta de Galicia. Agardamos que o faga no primeiro trimestre do ano 2025. O Concello agarda que se axilice a aprobación definitiva para elaborar o plan parcial que permitirá a urbanización dos terreos situados entre o lugar de xurisdicción e Brión de Baixo. Iniciar os traballos para elaborar o plan parcial, é dicir, o plan de urbanización, para saber cantas parcelas pode haber nese chan industrial ou nun futuro polígono, as vías de acceso, etc. Eso só imos facer de xeito máis ou menos inmediato, pois co ánimo e co desexo que no futuro podamos contar con un parque empresarial. Teño que dicir que lamentablemente é un proceso extremadamente burocratizado, nós dependemos de moitas administracións, é certo que por sorte non houbo alegacións ou moitas alegacións a esta localización, a este proxecto, eso é positivo, pero é certo que se tarda moito en conseguir as autorizacións de estradas de Galicia, de augas de Galicia, de patrimonio, de costas, etc. Entón, quero dicir con isto que nos gustaría telo moito antes, pero os tempos son os que son.
Boiro faise cun novo punto limpo móvil para facilitar a reciclaxe nos distintos núcleos do municipio. A adquisición deste punto limpo móvil foi posible grazas a unha subvención da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. Esta mañá o alcalde José Ramón Romero e a edil de Medio Ambiente Olga González visitaban o lugar de Vilariño, onde vende instalarse o novo punto limpo móvil. Con este son xa 3 os puntos móviles dos que dispón o concello, que están a rotar por todos os núcleos de poboación das distintas parroquias. Con el, o Executivo local pretende favorecer a reciclaxe. Estamos poñendo polos diferentes núcleos do concello, polas diferentes parroquias, e hai 3 agora mesmo, é para recoller os pequenos enseres, teñen 7 bocas diferentes para pilas, para bombillas, todo tipo de residuos pequeniños. Rotámolos cada 15 días e xusto antes de rotalos faise unha medición de todo o que se recolle, porque hai que facer un informe técnico de todos os residuos e do peso que cada un deles leva. Unha medida para acercar a todos os veciños ao reciclaxe, independentemente que temos o punto limpo que está aberto toda a semana menos os luns. Dende aquí recordar aos veciños e veciñas de Boiro que teñen a súa disposición o punto limpo para botar aqueles enseres, e tamén que teñen un número de teléfono habilitado para aqueles voluminosos que necesiten ser recollidos preto dos seus domicilios, que chamando con cita previa lle dirán o día e a hora en que teñen que sacalos, para non deixalos depositados, como vemos moitas veces, polas nosas estradas, non? A adquisición deste novo punto limpo móvil foi posible grazas a unha subvención da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático para o financiamento de actuacións en materia de residuos de competencia municipal, cofinanciadas polo Fondo Europeo, no marco do Plan Next Generation. Máis asuntos, a Pobra volverá a conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero con diversos actos enmarcados na campaña Desmárcate. Ademais da concentración do propio día 25, desenvolveránse actividades cos centros educativos e un obradoiro de defensa persoal. O obxectivo da campaña que dende o pasado ano pon en marcha o Concello da Pobra e implicar a toda a cidadanía, convidándolles a posicionarse no lugar que cada un ocupa fronte á violencia machista. Dende o ano pasado, ademais de sumarnos ás campañas das distintas administracións, pusemos en marcha unha campaña propia que se titula Desmárcate, e o que pretexa é unha pregunta moi clara a toda a sociedade. Na violencia machista, que lugar ocupas ti? O que buscamos é invitar a todas as persoas a reflexionar ante o papel que teñen ou que temos cada un de nós como axentes de cambio ante esta realidade. Vamos a seguir apostando por esta campaña con cuñas de radio, con cartelería, con camisetas, con bolsas da compra, para intentar chegar ao maior número de persoas posible. O propio día 25 terá lugar unha concentración nos Xardíns Valle Inclán diante da escultura en homenaxe ás vítimas da violencia de xénero. Ademais, o acto central, ao longo de todo o mes, desenvolveránse actividades en colaboración cos centros educativos. O alumnado de Banda Seca, do Salustiano Reieiras, vai levar a cabo un obradoiro pedagóxico artístico guiado, acompañado pola artista Isabel Soler, e no que se traballarán as violencias, a prevención das violencias machistas a través da creación de diferentes esculturas con materiais de refugallo. Mais aló da comunidade educativa ofertaránse outras actividades como o obradoiro de defensa persoal para mulleres que impartirá Cristi Tojo día 23. No marco desta campaña celebrarase tamén unha nova sesión da Mesa Local contra a Violencia de Xénero o día 22 de novembro. Esta mesa constitúese como un instrumento operativo de traballo onde están todos os axentes implicados na prevención e atención ás víctimas de violencia. É un instrumento para que todos estes axentes da contorna podamos mellorar a atención ás víctimas e previr as futuras violencias machistas. Para a posta en marcha desta programación, o Concello conta co financiamento do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, ademais de estar adherido á campaña de fronte da Deputación da Coruña.
Boiro abre o prazo de solicitudes para o campamento de Nadal 2024. Desenvolverase do 23 de decembro ao 7 de xaneiro, a excepción dos sábados, domingos e festivos nas instalacións do Colexio Santa Baia. O servizo dirixido a nenos e nenas de 3 a 12 anos, escolarizados e con pais ou nais empregados, terán un límite de 50 prazas, cuxa selección se vai realizar por orde de entrada da solicitude. O seu horario será de 8 da mañá a 2 da tarde, cun custo de 60 euros pro horario máis amplo, con descontos para segundo irmán e persoas en risco de exclusión. Para máis información, os interesados poden consultar a páxina web municipal ou ben acudir de xeito presencial á Casa da Cultura da Cachada. E o estadio de San Lázaro en Noia acollía esta mañá unha das clasificatorias do campeonato de cross enmarcado no programa Xogade da Xunta en idade escolar. Na proba participaron preto de 1.500 escolares de diferentes centros educativos de Noia, Portodosón, Muros, Outes, Brión e Lousame. O estadio de San Lázaro foi esta mañá un formigueiro de rapaces que asistían a unha das clasificatorias provinciais do campeonato de cross, enmarcado no programa Xogade da Xunta en idade escolar. Eran preto de 1.500 rapaces chegados dende diferentes centros educativos da comarca, de Noia, Portodosón, Muros, Outes, Brión e Lousame. As categorías participantes, tanto masculinas como femininas, ían dende alevín a cadete, pasando tamén por benxamín e infantil. A actividade asistiu o conselleiro da Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, quen destacou a importancia de apostar polo deporte base, para inculcar dende idades temperás a necesidade de levar unha vida activa e saudable. Hoxe vimos a animar aos preto de 1.500 rapaces e rapazas que se dan cita nestas actividades que se marcan dentro do programa Xogade, no que xa levamos 16 tempadas mobilizando os rapaces entre 6 e 16 anos dos colexios. Estamos mobilizando en torno ao 60% de todos os rapaces e hoxe aquí en Noia, gracias a unha agrupación deportiva escolar e o Clube de Atletismo e Deportes de Barbanza, a asociación, pois somos capaces de facer esta previa á provincial, onde rapaces de todas as idades veñen a competir en atletismo e gracias a este programa, pois repito, estamos facendo que o 60% dos rapaces practiquen deporte. Colaboramos e ten unha inversión aproximada de 4 millóns de euros porque nos pagamos a Xunta de Galicia o seguro escolar, pagamos o transporte para que todos os rapaces de 20 centros, neste caso, se podan achegar a estas probas e ademais despois a propia organización, pero creo que é unha boa inversión na que os rapaces se achegan ao mundo do deporte, o deporte de base, que é unha das principais obxectivos da Xunta de Galicia. Preto de 30 autobuses chegaron esta mañá para trasladar a estos 1.500 rapaces que se achegan ata aquí, ata o noso estadio de San Lázaro, para participar neste programa, algo que creemos que é moi importante para o fomento do deporte en idade escolar e que seguimos encantados de poder prestar esta instalación para que este programa siga adiante. Segundo explicou o propio conselleiro, prevese que a actual temporada 2024-2025 manteña ou incluso poida superar as cifras da última convocatoria do Xogade, na que se contabilizou unha participación de preto dos 148.000 escolares, de idades comprendidas entre os 6 e os 16 anos. Pois así rematamos máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.